Moi boas a todas e todos, benvidos a esta nova conversa de Orgullo Galego, unha conversa especial porque hoxe vamos a falar pois de historia de Galicia con unha das persoas que leva un dos podcast que eu creo que é referencia neste tema, que é David, do podcast Descifrando a Historia, pero antes de falar con el, sí que quería falar un poquinho non das conversas que xa temos feito. Sabedes que temos máis de 120 conversas, están todas subidas na canle de YouTube, algunhas, a gran maioría están subidas en formato podcast no iVoox e no Spotify. Faltan unhas pouquiñas que estamos subindo estes días. Se entrades no iVoox, vades vendo as primeiras xornadas de Entroido de Galiza que fixemos en plena pandemia. E ali tedes tamén moitísimas conversas sobre temas concretos da historia de Galiza que é, como sabedes, moi ampla e moi variada. Decir tamén que a vindeira semana vamos comezar estas cuartas xornadas de Entroido de Galiza, unhas xornadas que nos van a levar por todo o mes de febreiro a diversos entroidos do país. Vamos falar tamén, vamos a analizar un pouquiño pois cuestións teóricas sobre Entroido, como é o papel da muller a nivel de Entroido, a súa participación, o seu papel, etc. Vamos a falar tamén de temas tan interesantes como a ritualidade do porco no Entroido, todo o que hai alrededor deste animal. Pero hoxe vamos a outro tema, hoxe vamos a falar con David, que é o creador do podcast Descifrando Historia, que se non seguides podedes seguir tanto no iVoox como no Spotify. E tamén, como digo sempre, aínda que vamos ir conversando os dous, se queredes facer algunha pregunta, podedes deixala no chat. E máis, animos a facer preguntas, porque aí sí que podemos tocar temas pois, que quizáis eu non lembre ou non meter nas preguntas, etc. Entón, vamos a darlle paso e vamos alá. Moi boas. Boa noite, Borja, que tal? Como estades todos por aquí? Que tal? Se estaba pensando agora, mentre falaba, bueno, teño que recortar un pouquiño o comezo do directo porque estive falando aí 2 minutos eu solo. É que Sí, non se che escoitaba, é verdad, polo tema do... É que teño aquí un micro, que é un micro novo, que aparte, claro, antes eu entraba polo son do ordenador, logo comprei un micro que a verdade mellorou bastante o son, pero ás veces apágase só. Ten aquí unha luz que me di cando está encendido e cando está apagado. E apágase só, entón desta volta non me fixei. Din aí un Non pasa monólogo, pero nada. bueno, a xente que vexo que sigue entrando a xente que está no chat, dan por aí a boa tarde de Montevideo, Uruguai, Mira que ben. van saudando por aí. Agardo que agora escoiten ben e que se animen tamén a facer preguntas, reflexións, etc. Porque a idea é un pouquiño, pois, aparte de conversar nós, pois que a xente que estea no chat que deixe algunhas preguntas. E tamén a xente que nos estará a escoitar xa días, meses ou anos posteriormente nestas conversas que quedan subidas nas outras plataformas e tamén polos comentarios poden deixar as súas reflexións. E como digo, darche a benvida e en primeiro lugar darche as grazas pois por poder vir, que sei que xoves ás 9, estamos cansados toda a semana e bueno. No, pero eu estou encantado de estar contigo aquí, de estar con Orgullo Galego por un tema que eu levo seguindo pois, desde os 2000, o 2018, teño que recoñecer que sodes unha canle referente e animastes en certa parte, xunto con outras, a que eu creara a miña conta de divulgación. Entonces, Borxa, eu douche as gracias tamén a ti porque os teus anos de traballo detrás desta conta son tan de verdad que non sabes, ao mellor non eres consciente da xente que está detrás que podes animar a que o día de mañán cree o seu contido. E eu xa che digo que sou un deles. O sea que E eu, gracias a ti. agradecerte tamén porque o contido que tes tamén tú no podcast é unha pasada, unha maravilla. Eu estou aprendendo moitísimo, porque aparte, algo do que require Orgullo Galego e tamén ti para os teus vídeos é que
tes que estar permanentemente, bueno, aprendendo, coñecendo cousas novas. Claro, os cando nos interesa a historia e todo iso, é como que xa che sai automáticamente, porque, decir, tes que sempre ir coñecendo cousas novas, e a mí, por exemplo, axúdame moito os podcast, e como digo tamén, eu un dos obxectivos que tiña con Orgullo Galego ao principio era que proxectos como o meu ou como outros, non? Quer decir, que se multiplicasen, que, pois, que haxa, e supoño que tamén un desexo que tes ti, pois, que podcast Sí, como o teu, totalmente. o galla que un día haxa 300 canles e podcast sobre a historia de Galicia. Eso sería tremendo. Sí, eu creo que ese é un dos desexos que máis temos a xente que creamos así contido en galego e tal. Eu creo que é unha alegría. Eu cada vez que descubro unha canle nova, aínda que non sea de historia ou de cultura de Galicia, sempre me alegro un pouco. Sempre estou bastante contento porque digo: "Jová, ao final, mira, hai iniciativas, brillantes que merecen a pena". Entonces, mira, a túa e outras, a min, a Galicia medieval no Twitter no seu momento tamén, axudáronme a Boísimo a tamén. facer a facer o meu. O sea que, mira, se eu a ti che dou a coñecer cousas e mira, ti ti e máis, a xente que tamén traballaron contigo me animastes aquí a facer isto, pois mira, ao final Pois sí, é unha maravilla. sempre, eu sempre digo, si algo, de feito outro día estaba no concerto de Baiuca en Compostela e si que se chegaron ali unhas rapazas dicindo, joa, grazas ao teu traballo, volvín a falar galego e tal, e xa me teñen dito algunha vez e esti, joa, ás veces, eu moitas veces cando te din, digo, joa, sabe, eu son moi cortado e digo, pero se non, simplemente teño unha conta en redes sociais, pero non és consciente de que realmente a xente moitas veces o que faz ti ou moitas outras persoas que crean contido e sí que inflúe de verdade en moita xente, sabes? Sí, no, eu xa che digo, teño unha experiencia, moi boa, porque ademais recibo, claro, son mensaxes privadas que non fago públicas, de Claro. xente, máis, bueno, que xente que decide comentar e tal, pero as mensaxes privadas que me chegan, de verdad que son, non sei como explicarche, que dices ti: "De verdad o que fago ten tanto valor para ti?". Bueno, pois eu alégrome, Sí, pero bueno, é así, é así. O sea, que te entendo efectivamente. perfectamente e sobre todo vós que tendes un montón de seguidores, sei que influenciades non só a xente de Galicia, senón a mellor a xente, emigrada ou de fillos de emigrantes, netos e tal, que están descubrindo un pouco de onde veñen Sí, porque sí, entonces iso é unha maravilla, porque sei que sí, tendes moitos seguidores tamén de Sudamérica, fora. sí, sí, E é máis unha con todo o maravilla. contido que hai por aí agora, que tamén hai contido moi rancio, moi, quero dicir, moi Sí. de xerar odio, moi de xerar enfrentamento, tamén é importante que haxa proxectos que xeren, pois, bueno, eso, coñecemento, enriquecemento e para a xente e todo iso. E mira, din por aquí María Fernández, facedes un gran traballo de divulgación da nosa cultura e da nosa historia, parabéns aos dous, e tamén dá boa noite María Levo, que di sempre un placer escoitar a David. Madia Levo, é un placer tamén escoitalo a el, tamén o meu tocayo, como se bueno, eu del, o tocayo del, que el é maior que min. Bueno, para comezar un pouco así bueno, a conversa realmente xa comezamos hai tempo, pero sí que che quería Sí. preguntar, o que se pregunta sempre, un pouco como naceu a idea do proxecto, non? Un pouco que obxectivos tiñas ao inicio deste proxecto, si ti realmente antes de crear o podcast, pois xa tiñas, inquedanzas, non, pola historia en xeral. Sí, pois mira, ou como che comentaba ao principio, a influencia de contas, como a vosa foi fundamental, máis a de Galicia medieval, Manuel Gago tamén. Entonces, eu, estudiante de Historia, acabei a carreira e dixen: "Bueno, ahora mismo, atópome un tanto saturado e necesito descansar un pouco", e bueno, decidín, pois, reflexionar durante ese ano e dicir: "Mira, a mí sempre me gustou a divulgación", porque claro, a docencia, bueno, non era o meu maior agrado, despois, certo o ámbito da investigación da historia está, por así dicilo, económicamente, e moitos saberano, está bastante mal pagada e demais. E dixen: "Mira, a min sempre me gustou divulgar, eu son consciente de que a nosa historia, a historia de Galicia, non, vamos, non está, nada espallada pola población, a maioría non coñece o seu pasado, non coñece nada, elementos importantes que permitirían, ter outro tipo de sociedade, e nada, decidín, dixen: "Mira,
seguía vos a vos durante moitos meses, a menor grado dicía: "Mira, eu quería ter algo así, ¿no? Empezar por tal", pero claro, algo que fora diferente, porque despois tamén estaba Mazarelos, que tamén ca súa revista, de historia e tal, pero bueno, dixen: "Mira, unha vez estaba escoitando, pois, non sei se era un podcast, non sei, creo que o periódico Público tiña un podcast, ou ten, nese momento estaba escoitando e dixen: "Ostras, pois mira, me parece que esta é a miña alternativa, porque é bastante doado de facer, non teño que ter grandes dotes, porque eu non son técnico de audio, nin de vídeo, nin de nada", dixen: Mira, non teño que ter grandes dotes de edición, nin de nada, hai xente interesantísima en Galicia coa que falar, hai historiadores importantísimas, xente do mundo da cultura en xeral de Galicia que merece ter un espacio, polo menos, para falar destes temas, alá fun, creeino. É verdad que ao principio, bueno, pois as cousas, bueno, ti sabralo ben tamén, os principios sempre son un tanto extraños Sí, porque, non sabes se o estás facendo ben, se o estás facendo mal, pero bueno, tú continúas, un vai continuando, vai facendo as cousas mellor, peor, pero vai avanzando. Non esperei a ter as cousas perfectas, porque se espero, aínda a día de hoxe non publico nada, porque xa, non teño nada xa perfecto. enténdote, si, a min pásame o mesmo, Eh, ou tirar pa diante ou ter sí. unha insatisfacción permanente de, bueno, Exactamente. Non, porque eu, claro, agora vexo os meus vídeos ou os meus podcast do principio e digo: "Jova, David, realmente son bastante, bueno, pois así pero bueno, é o que acabas de dicir ti, é unha se non empezas e non vas mellorándote a ti mismo, nunca empezas, porque perfecto, claro, perfecto, non hai nada. E unha vez que xa, bueno, pois empecé a rodar un pouco, combineino con facer o meu máster, que me especialicei en bibliotecas e tal, bueno, iso, fun combinando, traballando, e pouco a pouco, o ver a resposta desa xente, desa pouquiña xente que me iba dicindo: "Oi, pois mira, está ben a idea". Entonces eu, ao ver que empezaba a gustar, pois sí que empecé a mellorar. Entonces sí que fun invertindo un pouco máis ao mellor en perder máis tempo en editar, en comprar un claro, micro, en ser máis consciente de que teño que, bueno, de que tiña que ter unha boa imaxe, unhas boas edicións de fotografías e tal, é dicir, crear un poquiño, aumentar un pouco máis a calidade en todo o que eu puidera. claro. E a partir de aí, pois, hasta hoxe. Que pasa? Que, repito, xa te digo, se eu ahora mesmo, se eu agora en xuño miro as cousas que creei ao mellor en enero deste ano, é dicir, hoxe, diría: Mm, "Jova, puidéchelo facer mellor", pero xa. é así. O sea que Xa, comentábame outro día unha persoa, e eu creo que sí que é así, que nós, eu creo que estamos acostumados por todo o contido que hai en redes de ver vídeos de boa calidade, mala calidade, o sea, quer dicir, é como que igual soportamos máis un vídeo mala calidade, pero quizáis onde sempre me decían onde tes que traballar máis é o tema do son, porque se non se mm, escoita ben ou non tal, a xente non escoita. O sea, podemos ver un vídeo no YouTube de calidad regular, pero se non se escoita ben e tal. Entón, pero bueno, claro, nós a vez tampouco somos eso, non somos Ibai, non, aí con eses no. recursos que tal. Entón, é algo que vas traballando permanentemente e que eu creo que a xente entende, ademais. Sí, sí. Pero xa te digo que é unha cousa que nos pasa eu xa te digo, non só mira, se ti estás de acordo co que estou dicindo eu, imagínate, pois todos os que creamos, que estaría ben un día reunirnos así, que tampouco é que seamos, Sí. 500, pero molaría, é que realmente os inicios, son parecidos para todos. Eu creo que sí. Mm. Sí, Eu sí. frústrome moito, e aínda a día de hoxe frústrome porque vexo algo e non digo: non estou contente", tal, ou isto non son capaz, quero dicir, sei que ten que ser mellor, pero non son capaz. E a veces frustraste, pero dis: "Bueno, co traballo, quero dicir, percorrendo o camiño vas mellorando", sabes? Entón, Sempre, eu sempre. vexo agora cousas hai un ano e digo: "Madre mía", ou vexo, Sí, e xa vexo tamén cousas o 2016 e digo: "Dios". claro, pero tamén, vas tamén bueno, por lo menos no meu caso tamén vou copiando, entre comillas, entendámonos, vou Sí, mirando cousas que me gustan noutros, que me gusta en vós, que me gusta noutros creadores de contido, e digo: "Mira, pois vouno adaptar a min, eu creo que isto me pode quedar ben na miña", imos aprendendo entre todos, e iso eu creo que sí, está ben. Outra cousa efectivamente. é calcar é copiar literalmente contido, pero bueno, hasta iso non Claro. se deu hasta agora. Sí, Pero sí, sí, iso. sí. Sí. Por exemplo, cando comezaches ti co podcast, naquela altura había algún outro podcast ou programa ou algo que tocase
temas como teus ou que falase de historia. Falo a nivel galego e a vez pregunto xa agora, estes anos despois, un pouco, quero dicir, como ves 4 meses despois? Pensas que tamén este mundo mellorou a nivel de podcast, historia? Cando eu comecei, a ver, é que sabes o que pasa? Que un non pode pensar que sempre é o primeiro, entonces non vou dicir que son o primeiro, pero sí que creo que a nivel contido de audio, de podcast e tal, eu diría que se non son o primeiro, un dos primeiros, porque a maioría da historia de Galicia sempre se divulgou en formato escrito, de vez en cuando algún documental que fai alguén, algunha produtora, ou a Televisión de Galicia, ou bueno, o Consello da Cultura Galega, ou quen, bueno, quen sexa. Pero así a nivel de podcast é que cada mes haxa programas e durante, porque eu empecé en 2020, estamos en 2025, 5 anos casi, publicando podcast sobre a nosa historia, máis divulgación en redes. Divulgación en redes sí que había. Como che dicía, pois tamén por eses tempos, ou 2 anos antes ou así, comezou a revista Mazarelos, que tamén trouxo algo de aire fresco á historia de Galicia e demais. Pero sí que creo que a nivel de audio son dos primeiros casi seguro. Casi seguro, sí, sí. Se mellorou? Pois é que eu tampouco, salvo vós, que facedes de vez en cuando conversas de historia de Galicia, estaría eu tamén, pero así recurrentes, que saquen, eu non sei, ahora mismo non se me ven ningunha á mente, e se me olvido e despois me acordo, pois pido perdón, pero ahora mismo non. Sí, que eso tamén falaremos logo diso, pero eso tamén di un pouco cual é a situación da historia de Galicia e un pouco o que lle queda por diante, non? Em, sí, efectivamente, efectivamente. Que, quero dicir, é sinónimo, non? O sea, quero dicir, é chamativo pois que a historia de Galicia precisa normalizarse moito máis porque se estivese normalizada a nivel social habería podcast, habería de todo. É certo que Sí, agora, pois, por exemplo, Nós Diario fai sí. bueno, moito dese tema e tal, pero digo, a nivel de podcast e tal, sí que, bueno, Eh, queda eh, moito eh, para eh, avanzar. Sí, o Nós Diario, despois Bailando con Reis e Raíñas, sacaron, é dicir, Sí, podcast, o de Galicia Confidencial, o de Historia de Galicia, como se chama? Ahora mesmo non me lembro. Tamén sacou Que dirán os rumorosos, creo. Tamén sacou sí, podcast, pero claro, eu sí, estou falando de recurrentemente como un espacio, claro, é dicir, eles fan 7 ou 8 podcast, publícanos e claro, acabouse. Pero como a nós, efectivamente. como a ti, como a min, como a máis xente, pero nós, porque somos os Mm, que estamos aquí reunidos, que vayan sacando recurrentemente mm. un episodios, é moito traballo, porque a xente ao mellor pensa que pero é moito traballo, tes que planificar entrevistas, falar ca Sí, xente, que a xente este disponible, claro, informarte, construir todo o tema, é complicado, sí, que sí, efectivamente non estamos obrigados, pero é un traballo que eu sei que hai xente que o valora un montón, e por iso, e sobre todo os que algúns dos que comentaron aquí no chat, que sei que o valoran un montón, pero despois hai outra xente que pensa que isto que son nada, isto chamamos ao sí, invitado e en 2 minutos xa temos montado sí. E o ademais chiringuito. unha conversa con unha temática histórica require un esforzo extra porque tes que ter, quer dicir, coñecer o tema que preguntas, tes que ter, quer dicir, unha rigurosidade, bueno, quer dicir, non é algo tan sinxelo. E No, logo no, que, no. bueno, non sei se che pasa a ti algunha vez que ás veces traes un convidado que dis, tío, é unha persoa que lle teño tanto respeto que para mí é un referente, pois eso, na historia que imposte esa, quer dicir, esa presión en riba, non? Sí, eu cando trouxen a Ramón Villares, claro, foi meu profesor, pero claro, unha cousa é ser profesor e outra cousa é gravar con el un podcast. Claro, Falas con xente, como dices ti, cunha gran autoritas, por así dicilo, que dices ti, teño que estar á altura, porque se non estou á altura vai dicir, menuda entrevista aquí que me claro, fixo que non me sacou claro. nada en limpo. Sí, sí, a Claro, min pero ao bueno, final compartimos bastante compartimos bastante sí, no sí, aspecto. pero bueno, eu, mira, cando fixen ao proxecto do Reino de Galicia no 2021, que tamén agora moitas veces vexo cousas, digo, madre mía, a calidad, pero bueno, quer dicir, daquelas con historiadores de referencia, Anselmo López Carreira, bueno, moita, Anselmo. sí, Xosé Andrade Cernadas, etcétera, e claro, e sempre dicían eles, mira, todo isto é necesario, esta divulgación en redes,
porque durante moitos anos a historia estivo como en ambientes moi selectos, moi concretos, moi incluso de élite moi concreta, moi académicos, e é necesaria sacala á rúa, Sí, sabes? Entón, que é algo que totalmente. falaremos despois, que eu creo que pouco a pouco está a conseguirse. Mira, din por aquí, Dima de Alevo, difícil equilibrio entre o perfeccionismo e o conformismo. Sí. Víctor di que necesarias son as canles como as vosas, como ben dicides o Vallau Veraducias elas, e di Oh, Xonsa, gracias, Víctor. a calidade da edición e do audio mellorou moito. Acordo unha entrevista a Pilar García Negro de David que se escoitaba fatal. Sí, graveino co móvil. Graveino co móvil. Ah, Sí, pois sí, sí. mira, Pero eu tiña tanta gana, agora que me recorda aí Xonxa os primeiros programas, eu tiña tanta gana de falar con esa xente, tiña tanta gana que me daba igual a calidade do audio porque pasaba, o sea, claro, pero os inicios sempre son especiales, non? Sempre teñen ese toque de tal. En a xente ca que falei, a día de hoxe, a verdade é que é un mérito, falei con xente moi grande, sí, que son sí, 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 sí. culturalmente e históricamente moi importantes para min. Moi O sea, efectivamente, efectivamente. Por exemplo, quero dicir, o podcast levas, que se non me equivoco, que 4 anos, non? sí, eu vou cumprir 5 en outubro deste Vas ano. cumprir 5. E como, quero dicir, como foi a acollida, tanto ao comezo como ao longo destes anos ata agora a actualidade? A acollida ao principio foi ben, tuvo que ir ben porque senón eu, diría: "Jova, o que estou creando non está", pero eu creo que a xente tiña tantas ganas de que houbera un espacio de historia de Galicia recurrente no tempo que dixo: "Mira", que decidiron darme como unha especie de mira, non é o mellor contido do mundo, non é o mellor audio, non é o mellor vídeo, non é o mellor que sexa, pero vámoslle dar aí non sei como dicilo, vamoslle dar ese margen de error, por así dicilo. Vamos deixar que mellore e a partir de aí que nos vai a traer. Eu creo que conseguín iso, eu creo que conseguín que a xente me apoiara ao principio de todo, que tiña unha calidad pois normaliña, tirando a mala, e co paso do tempo sí que creo que fui mellorando e a xente fíxomo saber tamén porque, bueno, pero eu creo que é por iso, polo tema de que necesitábase un espacio, eu creo que a xente estaba ansiosa. E a acollida co paso do tempo mellorou. Eu tamén desde estes últimos meses pasei de publicar 2 a publicar un, entonces as escoitas por neses episodios aumentaron. Parece ser que ao publicar un por mes a xente escoita máis o último, entonces aumenta Sí, como as visitas e as escoitas, e entonces eu diría que bastante ben, a acollida moi boa, non creo que poida pedir moito máis. Eh, Teño, pois, non sei se son entre iBooks e Spotify, son 3.500 oíntes, o sea, subscritores, xente que sí, decidiu, sabes, anotarse aí. que é moito. Sí, para ser Spotify, o sea, en Spotify creo que son 2.000, en Ujú. iBooks son 1.500. Sí, sí, Creo sí, que está ben, creo que é unha boa cifra, tendo en conta que é historia de Galicia, que non a todo o mundo lle gusta, que algunhas sí, conversas son máis divulgativas e outras non. E despois a mí tamén me pasou que houbo invitados ou invitadas que sí que me esperaba o mellor un pouco máis, e sí que é verdad que me quedou o mellor algo, pero non, o mellor non por culpa miña precisamente, sí, senón porque esa persona o mellor non se lle dá ben ou nese momento estaba algo apurado ou nerviosa e non quedou de todo ben. Iso tamén supoño que algún día che pasaría a ti. sí, Eh, sí. entonces, E pero logo eu diría que hai con sí, xente sí, que flues máis e con outra que sí, igual non flúe tanto. Non porque teñas menos feeling, sino porque igual é máis seria ou igual, bueno, simplemente hai menos conexión, non? E con outra que flúe vai soa, non? sí, hai veces que unha persona che facilita facerlle máis preguntas, outra que Claro, farlle preguntas para que responda dunha maneira máis sí, hai de todo. Eu creo que claro, tuven de todo, programas de todo tipo, e iso algunhas mellor, outras peor, pero xa che digo, os temas para min, obviamente, porque eu estudiei historia, gústame a historia de Galicia, para min son todos interesantes, claro. claro. E, bueno, eu creo que tes algo bo e é que aparte fixeches o que sempre se di que hai que facer, escolliches un tema que te apasiona e ademais ocupando un espazo que non existía, o sea, quero dicir, xa só a quen lle interesara a historia de Galicia en podcast, xa se tiña que escoitar a ti porque era o e é o que hai realmente, quero dicir. Claro, acá sí, efectivamente, tes razón, por iso cuadra co que che dixen ao principio tamén, o sea, ahora mismo que ao principio non é que fora moi bo, non é que tuvera moita calidade, pero claro, como é o que había, pois vamos a escoitalo porque polo menos é historia, non? Sea mellor ou peor, Claro. pero
Claro, Sí, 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 sí. todo de acordo. E en canto aos temas, a hora de escoller os temas para o teu podcast, quero dicir, escolles os que ti penses que son de interese xeral ou combinas tamén con temas que che gustan a ti a nivel persoal? De todo, de todo. Hai épocas nas que, eu me deixo levar polo que vou vendo nas redes sociales, ou alguén que Mm, saca unha tese ou un libro, e digo: "Ostras, mira, este tema é interesante, vouno meter". Outros que digo: "Mira, eu, quero falar deste tema que sempre me interesou e vou buscar a persona idónea para que dé explicacións, máis profundas". Despois hai outros, pois, que simplemente o fago, pois, porque quero traer de todo. E tamén, outra cousa que eu teño, e que podelle gustar a uns e a outros non, é que eu intento traer, persoas de todo tipo. Persoas que sean máis conservadoras, entre aspas, mm, cando fala da nosa historia, persoas que sean, pois, máis, bueno, máis abertas a outro tipo de interpretacións. Que pasa? Obviamente non vou traer unha persona que negue cousas evidentes. No, claro, estou claro. falando, non Sí, vou sí, traer sí, sí. a Sí. Pío Moa, non, sabes, a Pío Moa se falara galego non o traería, sabes como che digo? Mm. Non vou traer unha persona con ideas un tanto tal, pero sempre e cando se respecten certos parámetros e demais, eu intento traer persoas de todo tipo, hai algúns que lles pode gustar, outros que non, pero eu penso así de momento. E logo tamén, algo que che quería preguntar é se ti pensas que facelo en galego, digamos que axudou ou lle deu unha potencialidade extra ao teu Sí. podcast. Eu creo que axudou ao 100%. Historia de Galicia en castelán non ten moito sentido, Claro, claro, xa poñéndonos, quisquillosos co marketing, ¿no? Eu claro, creo que Historia de claro, Galicia en galego, Historia de Cataluña en castellano, eu creo que tira máis en catalán, ¿no? claro, A historia do claro. País Vasco, é dicir, é como que vinculas a historia, pois, co idioma e demais. Entonces eu creo que foi un acerto 100%, co galego e non me xa che digo, as oportunidades que tuve, as cousas que fun facendo hasta a día de hoxe, de divulgación por aí, Mm, se non o chego a facer en galego, eu creo que se fixera un podcast de historia de Galicia en castelán, se che son sincero, non me iba a escutar casi nadie, porque non tampouco a maioría da xente que lle interesa a historia de Galicia, eu creo que ou se non é galego falante, polo menos é mm, amante da nosa cultura moi profundamente. Que os hai, claro, hai claro. galegos e galegas que falan castelán, pero que Que tamén aman lle a gusta, lingua sí, sí, sí. exactamente, e respetan todo. Que eles, non falen galego, bueno, pois non pasa nada, tamén hai que ser respetuoso con iso, pero así que a maioría, lles gusta, e lles encanta Sí. e non hai ningún problema porque os fagan en galego e demais. O sea que eu creo que se che pregunto a ti o mismo, vanme dicir que sí, que foi un Sí, acerto sí, sí. Si a total. mí sempre que preguntan, eu sempre digo, se fixera o proxecto en castelán, non sería nin a Non metade do tería que é hoxe. Orgullo orgullo gallego. galego en castelán, non ten sentido. Sí. E aparte que xa hai moitísimas páxinas e proxectos sobre Galicia en castelán, entón, diste, bueno, E pois, e eh, e permíteme dicirche que os que hai en castelán tamén o enfoque que teñen son todos sí, iguales. O teu sí, enfoque moi, é distinto. O teu sí, enfoque con é un totalmente con un distinto. enfoque moi, digamos, a ver, non todos, pero hai moitos moi, como podo Folclórico, dicir? fol Efectivamente, moi folclórico, sí. folclórico. O teu Sí, non sí, é sí, folclórico, o claro, voso proxecto é de outra maneira. O voso proxecto é claro, máis, ten unha claro. parte, de cultura, de historia, de Sí, folclore, de sí, de e ten festas, unha do que sea. a Pero identidade, ten sempre con valoración positiva hacia a identidade galega. Eu creo que claro, as contas claro. en castelán que hai de historia e de cultura, a maioría, non todas, pois sí que certo folclore, eu sigo bastante páxinas porque, bueno, temas de fotografías antigas, ¿no? Sí, Galicia, e publica unha muller cunhas vacas, ¿no? E os sí, comentarios sí. son bastante graciosos, porque: mi Sí, Galicia, non sí, sei sí. que". A ver, a ver, a ver, a Sí, ver. ou cando Sabes? mitifican certas fotos que diste: Sí, "Ostra, sí. vese que había unha pobreza evidente", e mitifícanse e tal, diste: "Joa", quero Sí. dicir, Ai, mi abuela era de mi Galicia. No, no, vamos a ver, calmadevos un pouco que non pasou. Entonces o teu é totalmente diferente. O teu é unha valoración positiva, de casi todo o que temos. Entonces, basicamente, a miña intención, é verdad que se me sí, olvidou cando me preguntaches os dos obxectivos, un dos meus obxectivos era, por así dicilo, aumentar a autoestima da xente que me escoita, porque, aumentar a autoestima claro. como sentimento de pertenza como galego. E non quero que se me malinterprete cando digo isto. É Sí, sí, dicir, sí, sí. eu quero porque eu, jová, no meu entorno familiar,
eu escoitei comentarios negativos, con Claro. respecto, bueno, tal, sí, pero que Galicia, que isto, sabes, é que eu escoiteino propiamente, ¿no? Mm, Entonces, quero en certa parte subirlle esa autoestima. Entonces sí. eu creo que se o conseguín con algún, mira. Pois mira, pois sí. Non sei, falando de o que conseguiches con algunha xente, ao longo destes anos conseguiches tamén, por exemplo, ter haters, ter algún troll ou tal. Digo porque a historia de Galicia, como o relato histórico que se vendeu sempre que Galicia, o Reino de Galicia non existiu, foi un apéndice sempre de León, a historia, bueno, nunca existiu ou sempre tivo un segundo plano, cando realmente mostras que hai outros relatos distintos, adoitan sair, non, xente negándoa. Entón, por eso pregunto no teu caso si tiveches casos así. Eu, como che comentaba ao principio de todo, que cando aínda non estábamos en emisión, eu dicíache, que sabes que pasa? Que eu de momento teño pouquiños seguidores. Teño, non sei se son 7.000 en Instagram, e son 1.500 en TikTok, e despois, son 4.000 en Twitter, pero Twitter cada día uso menos porque, bueno, Sí, esa rede social, desde que se chama X, a verdade é que non hai nada casi aproveitable aí. xa, Eh, xa, entonces, o tema que se me foi agora aí co de X, haters. No, eu considero que como todo creador de contido en galego, algunha vez, sufriu algún tipo de comentario, tanto polo que contas ca historia como que non. Twitter claro. é o lugar con máis haters sin duda, creo. É a rede social con máis haters sin duda. Despois diría que TikTok e Instagram, a verdade é das máis, por lo menos no meu caso, das máis benévolas. Casi non teño comentarios de nada, pero sí que é verdad que eu empecé a publicar en abril vídeos en TikTok, e se colles, pois, teño un vídeo, no que, bueno, se meten, bueno, pois por falar en galego, que me dicía: "Que che parece que se che fala o ruso?". E despois Xa, publiquei un vídeo en decembro que falaba, bueno, que no que falo explico porque creo que Reis, falaron galego, ¿no? Bueno, aí xa te podes imaginar o que hai. xa, Aí xa te podes xa, imaginar o que hai. Que si deturpamos a historia, que si somos xa, uns tremendos nacionalistas que non temos nin idea, solo por dicir que Alfonso VI falaba galego ou porque Alfonso VII falaba galego porque naceu en Caldas de Reis. O sea, iso é un feito histórico constatable, ¿no? xa, xa, Naceu en Caldas xa, de Reis, foi educado por familias nobres, o máis seguro é que falara galego, ¿no? Bueno, pois que non teño nin idea, que, a mí fíxome gracia unha señora que me respondeu, te recuerdo que en Galicia, en la Edad Media, tamén se hablaba castellano. E eu contesteille, que é unha cousa sí, o castellano que é a lingua orixinaria dos povos desde sempre, porque xa, realmente a xa. xente, o sea, vamos a ver, na Edade Media, históricamente, é que todos os historiadores e todos os filólogos, o 99% da xente que vivía en Galicia falaba gallego, é a realidad. Sí, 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 Despois sí, que habería sí. 4 nobres que falaran castellano Sí. polo tema E que de posiblemente non sabían falar castelán, no sentido de no, que, no, quero dicir, algo tan siselo como que os nosos avós, mesmamente, que xa teñen moitísimas tiñan moitas dificultades en sí, falar castelán, imagínate hai 4 séculos. E feito hai sí, pasa que non quero meter a zoca, pero hai aí un documento, non sei se era na época de Carlos V, bueno, non sei, que era como un decreto, como unha carta que se enviaba á Cortes dicindo que en Galicia que custaba, bueno, que a xente que lle costaba moito entender o castelán, isto fala do século XVI, XVII. Hei no de pode ser buscar, perfectamente, hei pode de ser, sí, buscar, sí, porque sí. aparte, creo que falaba del, creo que Carlos Callón no seu libro, creo que falaba del, ou tamén Alexandre Pérez Vigo. Hei no de buscar e Mm, no de publicar, dos 2 pode pero ser, sí. sí, pero quero dicir, e dicía, século XVI a XVII, de que a xente de Galicia teña unha dificultade grande para comprender o castelán, non? É Entón, que vamos a ver, é que é totalmente, vamos, comprensible, ¿no? É dicir, hai probas, reino de hasta os propios, é dicir, no momento, na época, e isto pregunteillo a varias persoas, a varios historiadores e a varias historiadoras, e todas me resposta o mismo. Nesa época, todo o mundo, vamos poñendo no século XVI e XVII, todo o mundo, e fora de Galicia, era consciente de que a coroa de Castela estaba formada por reinos, reinos, é claro, dicir, reino de claro. Galicia, reino de Navarra, reino de, e dentro do reino de Galicia
sabíase que se falaba galego e que todo o mundo falaba galego. É unha cousa palpable historicamente e todo o que queiras. E incluso hai constancia, non sei como se chamaba, Beatriz, non sei, era, non me acordo agora o... É dicir, de nobres que se sabe que falaban galego, pero si que cando tiñan que escribir, pois o facían en castelán, a maioría. E aínda así hai exemplos de xente que escribía cartas en galego. Pero que o galego era 99% lingua e que o que dices ti, a maioría da xente era monolingüe en galego, tamén. Que Claro. despois o tema todo, iso é máis recente, o sea, iso é moi recente. O de que en Galicia falemos as dúas linguas é moi recente. Eu Sí, diría que sí, do sí. século de mediados do século XX para diante. Sí, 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 sí. Penso así, mentiría se che digo que non. Sí, ainda li eu hai un ano así nun libro que falaban que se pensaba que a comezos do século XX en Vigo que máis o 70% da poboación era galego falante, ou seja, quero dicir, son ou bueno, mesmamente aquí falas con xente moi maior, xa dende hai 10, 15 anos ou tal, e xente galego falante que che di, no? Cando eu era pequeno, falamos os anos 30 ou así, en Vigo, castelán, no? Falaban 4, ou seja, quero dicir, é un fenómeno moi recente e ademais é moi dramático no sentido de que en 100 anos, por exemplo, pasamos e que de ter unha poboación monolingüe en galego a ter unha parte da poboación que non ten competencias para comunicarse en galego. É tremendo. Totalmente. Pero vouche dicir agora, vou facer un pequeno inciso co de Vigo que dixeches ti. Eu teño sorte porque últimamente, que eu non suelo ir moito a Vigo, 5 ou 6 veces por ano, non máis. E últimamente, teño, falado, o sea, teño falado, non, sempre falo, no, pero últimamente, cando teño falado en galego, en sitios que a verdade un tanto extraños, pero, fálanme en gallego, se contestanme en gallego. Sei que son castelán falantes, Sí. pero cambian. É unha cousa que me está sorprendendo pa ben, a verdad. O sea, Sí, en de Vigo, que fan un eu esforzo levo por... sí, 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 eu levo en Vigo 18 anos e, quero dicir, Pero é escoitas que che estou galego falando, perdón, é que che estou falando a nivel Casa das Carcasas, O sea, ostras, joa, sí, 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 estouche sí, falando dese nivel, que me sí, sí, entrei e sí, sí. dixenlle: "Mira, perdona, tenes aquí un cable tal, non sei que", faloume, eu digo: "Ostra, o nivel é este", o sea, que estamos falando Sí, dun sí, sí, sitio sí, sí. moi extraño, moi, Sí, sabes? sí. O que pasa que hai moitas veces hai unha concepción errada así de Vigo, Coruña e tal, pero eu lémbrome un día de publicar aí un tema sobre, bueno, quero dicir, o sotaque propio de Vigo ten, e inda escoitas nas parroquias arredor, ten seseo e geada. E a xente dicíache que non, que é mentira, que en Claro. Vigo non hai nin seseo nin geada. Quero dicir, porque Non, está se tan dentro barrido, de non, que non, se dentro de 10 anos dirase que nunca se falou galego en Vigo. Iso é claro, así. claro. Sí, Claro, sí, sí, sí. No, xa se di, de que, bueno, que en Vigo nunca se hablou mucho gallego. É mentira. É mentira. claro. Eso é mentira. E hai moito galego falante, pois que igual pola presión social fala castelán, pero que unha Sí, vez ves que lle falas en galego, xa cambia automáticamente sí, eu e ves que se iso nota máis noto. cómodo. Totalmente, sí, sí. Eu iso noto sobre todo así con rapaces, pequenos, que eu a veces, traballo con eles, ao mellor son 10 rapaces, ponte, e 7 falan en castelán, 3 falan Claro. en galego, pero que fan eses 3? E eu seino porque os escoito Sí, e porque os pais mo falar dicen. ca falar castelán. Claro. E así imos estando aí na roda, Claro. hasta que, no en Sí, 2050, no, es que en Vigo nunca se habló, nunca se ha hablado. gallego, y porque aquí sempre fueron moi señoritos e tal e cual. Ao Sí, final, sí. pois, van a colar e van mismo, o sea. Sí, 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 efectivamente, efectivamente, é así. E volvendo un pouco tamén, bueno, o tema da historia, tú pensas realmente que a historia, porque nós falamos un pouco, bueno, de que o relato do historiográfico español ocultou sempre o reino de Galicia, ocultou a historia de Galicia, de que agora están saindo, bueno, xa dende hai moito, historiadores que están contando outra visión da historia de Galicia. Ti crees que realmente a historia contada pode ser obxectiva? Obxectiva, a ver, eu, Porque moitas veces, quero dicir, a historia tamén é unha xeradora de identidade. Entón, quero dicir, sí, hai aí totalmente, unha fina liña, non, tamén de que e vemos que na propia historia de Galicia hai no século XIX creáronse relatos sí. e de A identidade que eran historia A historia creou estados no século XIX. E como creou, pode destruir. E como, destrúe, pode tamén xustificarse certos actos a día de hoxe. E pódoche dicir Israel-Gaza, Israel-Palestina. Pódense justificar X cousas ca historia.
Aínda que non claro. sea historia, vamos á Biblia, pero ven sendo o mismo porque a Biblia tamén ten as súas partes históricas e todo o demais. É dicir, a historia é unha peza fundamental na identidade. Aí deches no clavo. É moi importante, porque a historia é a historia son raíces. E as raíces son o que fai que se suxeite, por así dicilo, Mm, o todo o demais. É moi claro. importante. É moi importante. Entonces, claro, eu creo que sí que houbo, no seu momento, certo medo a que a xente soubese parte da historia de Galicia porque conocer esas cousas do Mm, pasado, claro, danche ideas. E se che dan ideas, tú esas ideas podes facer actos, e deses actos poden acabar en cousas políticas inconvenientes para o país que pretendemos, que estamos construindo nunha mesma dirección. É dicir, a claro. historia pódeche que facer romper un país facilmente, sí, sí. Esa xente conoce un montón de cousas Mm, e mm, pode facelo perfectamente. Entonces, obxectiva, eu pregunteille unha vez a Andrade Cernadas, que falabas antes del, mira, é manipulable a historia? E díxome: "Sí, moi facilmente". Pois eu claro. creo que tamén, non, como é manipulable, tamén Mm, non pode ser totalmente obxectiva. claro, Entonces, eu creo que sempre hai é dicir, eu como historiador teño que ser o máximo profesional posible. E eu intento selo e claro. creo que o son. Que pasa? Que sempre hai unha parte que te leva, a por que é así? Porque eu creo que é unha parte moi humana, que te leva, ao mellor, a interpretar o mellor cousa, é dicir, unha frase escrita no século XVI non ten por que significar o mismo na actualidade. Ao mellor na actualidade significa outra cousa, porque o vocabulario tamén cambia, en unhas épocas significa unha cousa, e noutras outra. Claro, Dito isto, unha cousa é que non sea totalmente obxectiva e outra cousa é que sea moi subxectiva. Iso claro, é totalmente diferente. Eu intento, claro. xa te digo, eu creo que a maioría dos historiadores e das historiadoras intentan ser o máximo obxectivos posible. Despois que o logren, claro, despois xa hai algúns que van a cara descuberta. Véxase Sí, César sí, sí, Vidal, sí. Pío Moe e demais, Sí, sí, que van a cara sí. descuberta. Pero Pero, bueno, aquí a nivel galego, por exemplo, eu sí que hai cousas que vexo moi interesantes e é, pois, coller, por exemplo, historiadores galegos que din, bueno, vamos á historia de Galicia que se creou no século XIX, que é fundamental tamén para construir para seguir construindo a historia de Galiza xa dentro dos anos 70, pero que con toda a naturalidade din, bueno, isto é un mito que non é certo, ou isto exagerouse un pouco, ou sí, no contexto dese nacemento e eclosión de novos estados, pois aquí tamén para ter a nosa propia tal, digamos que se exagerou e con toda a naturalidade e non pasa nada, non? Que eu creo que sí, é bo, sí, e tamén tes que, saber o mellor o contexto, no claro, momento no que o dixo tamén, é dicir, se o claro, mellor se o dixo a finales do século XX, ten sentido que o diga porque é outro tipo de historiografía, é outro tipo de claro, historia. A día de hoxe claro, sí que é verdad que é unha historia máis plurinacional, vamos dicir así, máis respetuosa. De feito, vamos, o que se leva feito nos últimos anos co Reino de Galicia pareceme maravilloso todo, é dicir, todo o que se fixo, os congresos, as iniciativas da Deputación da sí, Coruña que permitiu facer proxectos como o teu, como podcast de Que dirán os rumorosos ou Bailando con reis e raíñas, etcétera, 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 libros, tal. Eu creo que ese é un camiño moi importante, porque queiras que non, deixas algo aí para o futuro moi, moi, moi importante. O día de mañán, nenos e nenas, se queren saber algo do Reino de Galicia, eu creo que van recurrir a esa información que se claro, espallou nese momento. Non van ir a 1970, non van ir a claro. 1950. Eu creo que Nin van o ir a século máis XIX, recente. Exactamente, efecti van ir a máis recente. E a máis recente é máis aperturista, máis que xa lle sí, damos outra interpretación. Sí, sí. claro. Tú, por exemplo, crees que actualmente a historia de Galicia é descoñecida en Galicia? En To liñas xerais? sí, claro, claro. É dicir, ahora mesmo o que estamos aquí falando ti e eu e os que están no chat, os que están, mirando isto, claro, dirán que non, é dicir, están aquí porque lles interesa, non? Ou escoitan a ti ou a min e a Claro. xente que invitamos porque lles interesa. Pero, en Galicia, cantos somos? 2.300.000, máis ou menos, ou 2.100.000, non sei cantos habitantes somos. Máis, sí. Sí, sí, Se sí, deses sí, se sí. deses vamos poñer que son 2.300.000. Se deses 2.300.000
100.000 personas coñecen a historia de Galicia ou algo da historia de Galicia, claro, estou sendo bastante xeneroso. Estou sendo bastante claro, xeneroso. É moi porque aí xa de por si a historia non é algo atractivo, pero se claro, despois claro, ainda lle poñemos que, ten máis, os medios copados a historia de España, claro, pois, entonces é difícil. claro. E ademais, quero dicir, realmente, claro, non estudiamos historia de Galicia na escola, entón a xente aí xa parte cunha desigualdade total que non É sei se verdad. quizáis tamén explica que, porque non sei se tes o detectas, non? Que nos últimos anos é como que hubo tamén un boom de creación de contidos sobre historia de Galicia, a xente, eu noto en Orgullo Galego, interésalle moitísimo, por exemplo, cando falei con Manuel Gago sobre a presencia dos vikingos no Reino de Galicia, a xente estoupáballe a cabeza con eses temas, entón non sei se é quer decir, por unha parte é unha desigualdade, porque non coñecemos a nosa historia bueno, no sistema educativo, tamén na universidade, etcétera, Claro, pero que a vez tamén está xerando que este contido teña moita visibilidade. exacto, aí olvidouseme mencionarcho o da educación. Efectivamente, a nivel España, polo menos, a maioría da xente, dos estudiantes, non lles interesa a historia, pero polo menos, nalgún momento, obrigatoriamente van ter que estudiala. Claro, nós aquí en Galicia, a maioría, por lo menos, cando eu estudiaba, é verdad que o outro día pasoume unha persona fotografías do seu libro de segundo de ESO da filla. É verdad que aparece bastante información do Reino de Galicia, Mm, aparece bastante información da historia de Galicia, pero, claro, a xente dice: "No, é que non tes nin idea, sí que no libro sí que aparece non sei que", pero unha cousa é que apareza e outra cousa é que o profesor decida dala. Porque claro, ademais non é toda a culpa do profesor, senón que o sistema, xa te enfoca, é dicir, tú cando vas á selectividade, a BAU ou como se chama ahora, xa te enfoca para a historia de España, vaiche caer un tema de historia de España, o que sea, pero de claro, historia de España, franquismo, ETA, os Borbón, o liberalismo, España, nada de Galicia, España. Porque tú o que tes que saber é o importante, que é España. Eso é unha cousa que entonces aí xa claro, partimos dunha claro, desventaxa enorme. Pero, á enorme. vez, cando tú lle contas a presenza de vikingos, ou cando tú lle falas de cultura celta, cando ti lle falas de todo o tema de toda a nosa historia da Idade Media, o Reino Medieval de Galicia, de Galicia na Idade Moderna, tal e cual, aí, claro, sorprendes e dices: "Ostras, eu isto todo non o sei, como non o sei?". Pois non o sabes porque non cho contaron e aínda por encima, pois é así. Claro, claro. E tamén, claro, eu ás veces penso e digo: "Ostra, é sinónimo, o sea, é representativo que, por exemplo, no campo da mitoloxía galega ou da antropoloxía, etcétera, a xente sabe máis a mitoloxía nórdica que da mitoloxía galega". Quer dicir, eso resume moito de como, quer dicir, da necesidade da divulgación no noso país, non? Totalmente, sí, sí. Eu de Eh, cando o sea, eu de feito non conozo nada de mitoloxía case galega, unha pouquiña, pero pouco. Sí, sí, conozo a mellor máis claro, de claro, mitoloxía viquinga, claro. nórdica, normanda, o que sea, sí, sí, tes razón. Ou, por exemplo, na historia de Galicia, quer decir, na historia en xeral en Galicia, eu vexo moito un orgullo galego, a xente sabe máis dos visigodos que dos suevos, cando Totalmente. a presenza dos suevos aquí foi fundamental para Sí, Galicia. foi máis estendido no tempo, non? Claro, Pois, efectivamente. porque foi desde o 411 hasta o 585, bueno, e non desapareceron no 585, refiérome. O reino visigodo incluíunos, pero os suevos seguiron vivindo en Galicia, é dicir, ao final, hasta certo punto, Anselmo López Carreira mantén que os visigodos Sí, trataron os suevos con certa diferencia política e claro, demais. Entonces, aí hai algo que hai que ver. É dicir, claro, efectivamente. os suevos son máis importantes, sin duda, Para Galicia. Sí, sí. pa Galicia. E tamén algo que che quería preguntar é Sí. que tocábamos un pouco antes, se ti crees que hai unha eclosión nos últimos anos sobre temas relacionados co Reino de Galicia e coa historia de Galicia en xeral. Non sei se che perdín. Sí, eu escúitote, pero a veces como que esa imaxe Se
A min se me conxela a túa imaxe. Non sei se a xente que comente no chat, se nos está a escoitar ben os dous, e que digan por aí, a ver. Sí, eu Eh, creo que está habendo problemas, né? agora escoitoche ben. A ver. Si di por aí a xente que todo ben. A David non. Mm, se non si queres Mm. reinicia un momento, din por aquí non hai problemas. A ver, fálanos agora, a ver si é que se conxela a imaxe. A Hola, min, hola, hola, hola. escoitas? A ver, Sí. sí, é que É que eu che escoito, pero se che conxela a imaxe. Se non, si queres eu a ti reinicia. a ver, dices de vale, a ver. É que se che conxela a imaxe. Mira, saíuse, bueno, mentras entra el outra vez, tamén, bueno, non sei que vos está parecendo a conversa, si vos está, bueno, si vos está servindo para aprender algo, tamén dicir que se queredes deixar algunha pregunta, vexo que hai por aí algunha, vou na meter agora tamén. Hola, David. Vale, a ver, agora. Eu agora escoitoche ben. Pasa que se che sigue conxelando a imaxe un pouquiño. Hola, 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 hola. Non nos escoitas? Borxa, Non lle vai. non me vai, ¿no? Din por aí será cousa de Herminia. eh, É que eu vexo ben, vesme? a min, eu estou escoitando agora ben, pero se me conxela a túa imaxe. A ver, fala agora. Vale, e se quito así, e se Eh, quito a imaxe, e se me escoita polo menos? sí, eu escoitoche perfecto. Escoitoche perfecto, si, si queres ahora nun par de minutos mete a imaxe outra vez. Eh, pero bueno, Vale. escoitasme ben, verdade? Sí, eu escoitate perfecto, sí, sí. O que te preguntaba antes, si ti pensas que hai unha eclosión de temas relacionados coa historia de Galicia. Eclosión, debería haber, é dicir, o que che comentaba antes de que houbo cousas que se fixeron e desde as institucións estáse animando bastante xente, hai incluso historiadores que sacan libros divulgativos, e demais, non? Está aí tamén Manuel Gago que fai as súas cousas, Sí, pero debería e moitas veces debería haber un apoio eu cando vexo que as institucións dan diñeiro para divulgar, eu creo que moitas veces en faise para cumplir unha especie de partilla, mira, xa dedicamos isto á divulgación, por nós que non sexa, pero, sí que creo que, hai veces que se divulga, pois iso, cumplimos e xa está, pero a pasión de sí, divulgar, de verdad que chega á xente, creo que aí sí que falla algo. Non, sabes, cando típico, vamos, ano Castelao, vamos, imprimir uns sí, folletos, vamos facer 3 actos no Museo do Pobo e listo. Xa cumplimos, pero que sí, temos que facer cousas que chegue á xente, que calen na xente, iso é diferente. efectivamente. Entonces, creo que faltan accións que chegue á xente, que lle interese que lle interese á xente, normal, por así dicilo. Non sei se me expliquei, pero Sí, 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 sí. De feito, sí que hai proxectos que se lanzan moitas veces nestes premios e tal, que claro, son proxectos que se fan aí un mes, 2, 3 para iso e quedan aí. E sí que é certo que era interesante que puideran ter continuidade no tempo, claro, porque senón faz ese proxecto, queda ese proxecto queda aí subido, non ten máis divulgación e morreu. Non sei se nos foi como outra vez. a cal te refieres? O sea, No, non sei se refírome me que, podes por escóitasme ben, non sei, verdade? Sí. escóitasme. Sí, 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 sí. Sí, escóitache ben. Sí, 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 sí. Creo que vai con un pouco de retraso entre un e outro, pero no, referíame a que Sí.
hai proxectos, por exemplo, que, o sea, a nivel institucional, pois que convocan eso, premios e tal, e no que ti fas un proxecto para justificar ese premio e logo ese proxecto queda aí guardado nunha canle de YouTube que non ten máis difusión e claro, era interesante poder darlle continuidade a eses proxectos, non? Sí, exactamente, é máis ou menos o que che dicía eu sí, moi ben, cumplimos, demos cartos para divulgar, pero, incidencia real na población, Sí, hóuboa. Iso claro, é ese é o iso é o que tema, había que determinar. Iso é o que a min me fastidia un pouco, é dicir, ten que haber, claro. cando se divulga, incidencia real. Claro. E ti realmente, cal pensas dos períodos da historia de Galicia, cal pensas que necesita moita máis divulgación ou máis fomento? Que digas tú, bueno, este período realmente ten bastante divulgación, é coñecido, pero este outro non. A idade moderna, o antigo réxime, diría eu, sí. Porque, a pesar de que, bueno, hai xente que coñece cousas do antigo réxime, si que deixas de perder interés no momento, Galicia, a Idade Media, Galicia Sí, sí, foi, por así dicilo, o seu momento de esplendor. Vale, e a partir de aí deixamos de interesarnos por Galicia? No. Galicia sigue existindo, Galicia sigue pertencendo pois a un reino que sigue pertencendo a unha coroa, e ademais claro. eu tamén, isto xa é unha opinión miña personal, que eu son dos que penso que a idade moderna de Galicia é importante porque moitas das cousas que a nós chegaron forxáronse nese momento. Estou falando de introdución da plantación de millo e da pataca, que pensamos que non, Efectivamente, pero foi a base fundamental dos alimentos na nosa dieta, que moitos, dos galegos e das galegas que viviron foi gracias a iso. Despois hai unha serie de construcións como son os cruceiros e como son, os canastros, os hórreos, que tamén son desta época, a gran maioría, e iso a xente claro. os muíños tamén son desta época, son reformas tal, de feito, se vos fixades, a xente é un pouco máis, por así dicirlo, incisiva, verá que moitas pedras, de cidades ou de vilas, ou incluso en aldeas, sempre, as fechas que hai gravadas sempre son dos séculos XVIII e XIX. Mm, Entonces son construcións que chegaron a nós, feitas en pedra, e moitas veces, é dicir, do século XVIII e XIX tamén son reformas das igrexas, fanse moitas reformas, igrexas que antes non eran así, e que a día de hoxe chegaron así cos retablos barrocos que son desta época. Entonces, en a Praza do Obradoiro incluso é desta época. É dicir, a Galicia, por así dicilo, que chega a nós, en gran parte débese, a eses séculos, a ese período no que, se fan unha serie de cousas que, permite que todo, chegue a nós así desa maneira. Pero xa che digo mm, que eu diría que sí, que sea a que máis necesita un pouco máis de divulgación. Despois a contemporánea xa interesa máis, pero sí. esa, idade moderna. Totalmente de acordo tamén, porque sí que é certo que outros períodos como o megalitismo, por exemplo, ou a época dos castros, o Imperio Romano, etcétera, sí que ten, digamos, moitísima máis divulgación e coñecemento, incluso o Reino de Galicia cada vez máis, o período suevo e todo iso. Pero ese é un período que ás veces dicimos, bueno, aquí, incluso a nivel de reino, non? Aquí xa é un reino dependente, entón miramos con menos interese e non ten por qué. Exactamente. Sí, sí, sí. Eu estou E, totalmente de acordo, o Reino Suevo, todo iso, pero falta ahora incidir, pero bueno, vamos por partes e tempo ao tempo. Pois sí, pois sí. E logo tamén algo que che quería preguntar é, volvendo un pouco ao teu podcast, de todas as conversas que tiveches, cal escollerías ti? Ou, por exemplo, non sei se sabes cal é a conversa que tivo máis repercusión, que tivo máis reproduccións, máis visitas, e por outra parte, cal pensas que é a que a ti máis che marcou, que diste, esta conversa encantoume, bueno, tiña moitas ganas de traer a esta persoa, etcétera. A ver, non sei A se... conversa que máis che gustan normalmente Hmm. é que cando activo a cámara é como que aí xa, se me empeza a fallar a conexión. Non sei que lle pasa aquí ao meu ordenador.
Pero bueno, Sí. eu por audio podoche contestar ben, Sen problema, sen problema. eu sinto pola xente, sinto de verdade non poder non me vai. Vale, Nada, non te preocupes. vale, entonces, a xente, o sea, as conversas que máis te marca son as do inicio, porque, son conversas que che permiten, que che dan folgos e ánimos a seguir. Se che salen mal, pois xa os ánimos decaen un pouco. Pero Claro. despois sí que, conversas que a mí me gustaron moito, son co historiador Miguel Cabo, que ten unha forma de falar e de transmitir a información que son moi boas, a min encántanme. Pero bueno, en xeral todas, pero para non ser un queda ben, por así dicilo, diría que os de Miguel Cabos é un historiador magnífico, aparte deume clase tamén, e na clase transmitía un montón, de verdad que é increíble. Se ese home tuvera un podcast recurrente sería extraordinario, é increíblemente bo como transmite. E despois, as máis escoitadas, como che dicía, ao pasar a publicar un por mes, as máis escoitadas son as últimas, pero sí que hasta o momento, se quitamos esas, pois as de con Manuel Gago, cando a que fixen das cidades, falando das cidades con Manuel Gago, ou tamén cando fixen o programa do celtismo con Francisco Javier, tiveron bastantes coitas, 1000 e pico, e agora pois sí que é verdad que xa aumentaron, a do Reino Suevo, con Martín Fernández Calo, tamén ten bastantes, ten cerca xa de 2000 reproducións en iBooks e tal. É dicir, Claro. está bastante ben o tema, pero, se claro, se me teño que quedar con algunhas, como che volveche a repetir, serían as do principio porque, vamos, son as que che permiten despois ganar confianza. Efectivamente. E mira, din por aquí, di David Álvarez, se podedes comentar sobre a importancia que exista financiamento para investigar, divulgar, etc. Refírome ao financiamento público, como por exemplo o Fondo de Proxectos Culturais Reino de Galicia da Deputación da Coruña. Iso falamos un pouquiño, non, xa? Sí, Sí, sí. sí, eu creo que Efectivamente, sí. eu creo que son fundamentais e ademais eu creo que é necesario, como digo, e dicíamos antes, para sacar historia tamén do mundo académico e achegarlo Totalmente. a xente de pé de rúa. E din por aquí tamén, quixera saber o voso pensamento, cal é o motivo histórico máis recente deste presente onde a lingua e a cultura galega sofren esta retracción xeral. Pois mira, eu, fai uns anos pensaba que fora o franquismo, pero eu agora, empezo a pensar que é xa algo máis, hai varios factores, pero que é algo máis actual, refiérome. A xente no franquismo non deixou de falar, non deixou de falar galego. Que pasa? Non deixou de falar galego tamén porque non tiña case acceso á educación. Claro. Entonces, como non sei se o dicía Ricardo Carballo Calero, a xente non fala galego por galeguismo, senón por ruralismo. Non sei se dicía iso, pero bastante acertado. É dicir, eu creo que no momento en que os nosos avós sufriron moito, iso temos que ser conscientes, sufriron moitísimo. De verdad que hai moita xente que non se pode imaginar como viviron os nosos avós, como viviron os nosos bisavós e os nosos antepasados. A nosa historia, a de todo o mundo, pero eu agora estou falando da historia de Galicia, é unha historia de pobreza e a vez de supervivencia. E eu creo que non hai nin un solo pai, nai, que queira que o seu fillo viva peor que a el. Claro. Entonces, eu creo que no momento en que os pais puideron darlle unha educación aos fillos porque o Estado así o permitiu, eu creo que moitos quixeron que os seus fillos falasen castelán porque estaba asociado a un progreso económico. E á vez, a escolarización facilitou saber castelán. E a partir de aí, eu creo que é onde é máis, ela pregunta pola retracción así máis xeral, ¿no? Despois, claro, Sí, están os sí, factores, é dicir, os factores todos que arrastramos negativos, iso inflúe, pero inflúe hasta o punto de que no momento en que podemos, esta é a miña opinión personal, claro, no momento claro. en que os nosos devanceiros poden ver os seus fillos falar castelán, estudiar castelán e triunfar e que se dediquen a algo máis, eu creo que iso é fundamental. Non sei se máis ou menos me expliquei, non me quero, Sí, podo sí, incidir sí, un pouco sí. máis, pero esa é a miña perspectiva. Esa é a miña Totalmente, perspectiva. totalmente de acordo. E agora o acceso nas últimas décadas á información, ás comunicacións, á A globalización, globalización, sí.
as tecnoloxías eu creo que están sendo letais para a lingua galega en moitos aspectos. É certo que no franquismo sentouse esa mentalidade de medo, de represión e tal, que foi o que fixo que xa nese período comezaran a educar os seus fillos en castelán, polo que ti dis, pero nas últimas décadas é tremendo. Claro, a día de hoxe un rapaz que ve Netflix, HBO, TikTok, etcétera, non ten nada en galego e son os seus espacios de referencia. Sí, mira, eu teño toda a miña familia galegofalante, ao meu entorno teño un privilexio increíble porque é galegofalante e demais. Pero eu creo que se nacera en 2025, tiña moitas, probabilidades de falar castelán. Estou casi seguro, Claro, claro, porque como acabas de comentar ti agora, a globalización, todo o tema de multimedia, audios, podcast, está todo feito en castelán. Entonces é bastante complicado, claro. vamos, criar. Entonces eu, de verdad, desde aquí o digo, se alguén ten fillos e os está educando en galego, ten un meritazo Sí, moi grande, moi grande. efectivamente. Efectivamente. E tamén, bueno, entrando así no final, sí que non quería deixar de preguntarte un pouco de ti no teu podcast agora mesmo ampliaches, non, aí a divulgación noutras redes sociais, TikTok, Instagram, etcétera, pero tamén, quero dicir, usas algunha estrategia para que os podcasts máis vellos sigan tendo reproduccións? Porque ademais, non sei no teu caso, pero eu noto moito que moitas reproduccións teño nos últimos capítulos que publico e, sin embargo, non sei, hai un ano ou así, tes que estar, pois, logo divulgando en redes e tal, porque perden forza, etc. Entón, é un poquinho eso que ti agora, se non me equivoco, non? Tes esa divulgación tamén en redes sociais, alén do podcast, tamén Sí. un pouco as estrategias que usas, pois, para dar a coñecer estes capítulos. Sí, sí, os capítulos máis antigos vanse quedando aí, e ademais moita xente escútame por Spotify, e Spotify tal e como o teño montado, pois solamente permite escutarse os 20 últimos. Claro, Que pasa? Que eu sempre lle digo, xa non é a primeira vez que me dicen: o teu capítulo sobre as mulleres medievais de Galicia, onde o tes? Que xa non aparece". E eu: Onde non aparece? Estou casi seguro de que claro, estás buscando en Spotify, tal, tes que ir a claro, iBooks, que en claro, iBooks están todos. claro. Entonces, sí, os antigos, pois, a xente xa non baixa. Teño casi 100 episodios, eu creo que a xente xa non baixa tanto. Entonces sí que é verdad que hai que insistir un pouco máis, pero bueno, eu aí xa insistir co dos programas e demais, xa non o fago tanto. Como dis ti, o que fago agora últimamente, desde hai uns cantos meses, non podo dicir un ano porque aínda non, empecé me parece que en maio ou abril do ano pasado, é facer, vídeos curtiños para Instagram e para TikTok. É unha maneira que teño de darme a coñecer, Sí, porque hoxe en día, parece que Instagram, se non creas reels, penalízate no sí, algoritmo, ¿no? Entonces é unha maneira efectivamente. tamén de ir estando na onda, estando na ola, de querer, que a xente, pois iso, eu nun principio nunca quixen facer vídeos, pero eu penso: "Jová, se van deixar de consumir Descifrando a Historia por non facer vídeos así curtiños dun minuto e medio ou de 2, que é raro que os faga de máis duración, pois teño que meterme aquí e é o que hai, que bueno, que vós tamén o facedes, que eu tamén vexo Sí, os vosos vídeos tanto no TikTok como no Instagram, o sea, é unha cousa que eu sí, creo sí, que sí. pensamos todos, ¿no? Que temos que estar aí, porque Hai que estar senón é aí. difícil, é difícil. Aínda que ás veces é agotador ter que estar facendo vídeos e cumplindo os caprichos, Ujú. non, dos algoritmos, pero bueno. Tamén, Sí. algo que che quería preguntar, mira, que tiña en mente, que quería deixar para o final, ti es aí, esa zona da Caniza, se non me equivoco, non? Sí, sí, Quería preguntarche, porque algo, por exemplo, un post que funciona moi ben en Orgullo Galego é cando teño falado do seu topónimo, non? E da súa castelanización. E ademais de que sorprende moito, á vez tamén moitísima xente da túa zona dicindo: lembro meu avó, meu bisavó, que todos dicían así. E entón, na túa experiencia, quero dicir, ti telo... Eu, cando fundaron a charla o ano pasado tamén ali ao instituto, os rapaces non sabían nada deso, salvo algún que lle escoitaba o seu avó, pero logo cando
preguntaban na casa, posteriormente dicían, sí, os meus bisavós falaban así. Non sei no teu caso o tema do topónimo, si tes escoitado algunha vez a súa forma galega, digamos. Pois, ahora mismo xa che digo, mentiríache se che dixera que sí, que tal, pero pasa o mismo que che dixeron. Eu sei que lle chamaban Caniza, e moita Sí, xente de certa idade, chamáballe Caniza, e así mo transmitiron e demais. É unha realidade, moi grata. Que esa é outra das cousas que a mí me molesta, que a xente dice: "Non, é que sempre se dixo Cañiza", e con certo. iso un montón de cousas, De sempre se dixo tal, no, ou de toda a vida, que vida? A túa? Mira que tes 40 Claro, anos, claro, Vamos a claro. ver que Ou que 60. Estás olvidando de 1000 anos, estás olvidando de 1000 anos anteriores. Entonces, Sí, efectivamente, e sí, sí, despois, sí. claro, debeu caer así en desuso, porque sí que é verdad que nos documentos oficiales, todos que eu incluso entrei no arquivo da Cañiza, do Sí, concello para facer o meu traballo, que eu fixen o meu traballo de fin de máster, sobre a Cañiza, sobre a miña zona, sí que é verdad que non hai ni uno solo que eu atopara que puxera Caniza. Pero claro, claro, son documentos feitos notarios, administrativos e demais que están feitos en claro, castelán, entonces é Cañiza, claro, la Cañiza de feito. Pero bueno, efectivamente. eu o problema, a min gustaríame que se galeguizara, por suposto, pero eu creo que a xente incluso, unha, non coñece o tema, como ti ben acabas de dicir, e dúas, hai algún que dice: "Va, a min sóname máis galego Cañiza que Caniza". Sí, Hasta sí, teño sí, sí. escoitado, Sí, eses argumentos. sí, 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 sí. Entonces, eu aí É non me meto. é complicado agora mudalo, igual que o tema de Manzaneda ou así, Sí, é complicado, sí. é complicado, pero bueno, é un tema, a verdade que moi interesante. Tamén, outro entrando xa nas últimas preguntas, vouche facer así preguntas máis curtas, Vale, vale. como valoras ti a comunidade de podcast en galego? Pensas que vai medrando, cada vez vai a máis, é diversa? A comunidade de podcast en galego está, o sea, increíble. Paréceme, como che dicía, ¿no?, que todos aprendemos de todos. Si que é certo que eu noto, que, houbo xente que xa deixou de crear, Sí, bastante, e que ao final, continuamos uns cuantos que máis ou menos xa sabemos quenes somos, sí. pero, A eh, pandemia sí, deille un boom, pero sí, logo, así como eu son rematou a moito pandemia, diso, eu penso como a ti, eu creo que foi a pandemia que tal, e despois tamén permíteme dicir unha cousa que ao mellor non é non vai ser de moito agrado para moita, pero eu creo que tamén hai xente que crea, con afán de conseguir algo, xa, xa, xa. e hai veces que non chega. Sí, Porque é sí, así. sí, Entonces non podes facer as cousas por, pretender, chegar a X sitio, no, claro, ou que xa en 2 meses, no. Eu creo que se queres conseguir cousas, que iso está ben e é lícito, eu creo que tes que, claro, esforzarte un pouco máis claro. e ter unha constancia e unha perseverancia no tempo máis Mm. prolongada. Iso vamos, o maior exemplo es ti, é Orgullo Galego, Sí, non hai maior exemplo. a min sempre que me preguntan sempre digo a constancia e a paciencia é a mellor Sí, ferramenta. Logo todo é certo que hai xente que diste, bueno, logo cámbialle a súa situación de vida e teñen que deixalo, non pasa nada, pero moitas veces queremos que todo funcione no momento e non, hai que ter moita paciencia, é o que hai. Exactamente, mira, o que facedes o que fas ti indo polos institutos, o que fas, por facendo os tweets, subindo despois ás plataformas, a divulgación por redes sociais. Iso é a xente que crea, que eu sei no de primeira man, iso é un traballo enorme, enorme e moi gratificante en algúns aspectos, pero é un Sí, traballo enorme, non deixa de ser un traballo enorme. Entonces, o que a xente non pode pretender que se tú creas en galego e en 2 meses é que, te chamen para facer unha conferencia en París, non vai pasar. É dicir, tes que ser unha persona constante, perseverancia, o que tamén falábamos ao principio, tirar pa diante, nada é perfecto, tes que seguir, efectivamente. vas mellorando co paso do tempo, a xente tamén cho vai dicindo se lle gusta ou non X Sí, cousa, de forma respetuosa, a maioría. Entonces, hai que ter un pouco entonces é unha boa comunidade, pero eu sí que creo que, lles falta moita constancia a moitos. Iso é o que creo eu. efectivamente. Sí, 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 sí. E, por exemplo, dentro desa comunidade de podcast en galego,
cal destacarías ti que pode ser doutra temática que digas ti, bueno, pois este podcast Mira, gústame. E es tamén, fora do podcast en galego, outro podcast que nos poida recomendar. vale, eu de podcast en galego e tal, as rapazas de Fallado Podcast, son tremendamente graciosas, son unhas rapazas moi graciosas. Eu a verdade é que, Sí, escoito, as sígoas, e fanme moita gracia, as cousas como son. E despois, fora da temática, claro, de historia, porque de sí, cultura e demais consumo varios, consumo Tatí, e como xa che dixen, os que houbo, que son os de Bailando con Reis e Raíñas, ou de Que dirán os rumorosos e demais, eses todos están xa claro, porque son de historia. claro. E despois, recomendado así a nivel, en castelán tamén non sei se Sí, pedías en sí, sí, castelán. efectivamente, sí, sí. Pois non escoito ningún, creo, en castelán. En castelán, de vez en cuando, a min gustame bastante o fútbol, pois, algún programa de radio de fútbol, pero non sei se Que recomendalo apenas, porque total non que tamén a xente que nos está a escoitar, pois se lle interesa tema de fútbol, eu aí tamén aproveito para facer propaganda. Hai dúas canles que son Non vale sí, furar e Fica sí, coa bola, que son en sí. galego e moi interesantes tamén. Sí, aparte, Tamén. tran a nivel galego, ostras, eu estou mirando así últimamente algúns deles, entrevistas con galegos, con Sí, exfutbolistas, con futbolistas galegos, o sea, tremendo, está moi ben, eu sí, alégrome un montón, sí, eu sigos e consumos, o sea que pero claro, así a nivel castelán non escoito moito, solamente iso, claro. fútbol, porque eu son así bueno, de vez en cuando non os consumo en forma de non os consumo en forma de audio ni nada, pero de vez en cuando os de Tenías que haber tirado, do Celta. Ah, Estes sí, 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 ese sigo bastante tamén, sí, porque, bueno, é o equipo que máis sigo, o Celta. o teu Eu equipo, sí. sí, eu sei que tú eres do Pontevedra, Sí. o sea que todo Sí, ben. sí, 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 sí. Pois sí, pois sí. E tamén un pouco, quero dicir, que obxectivos tes ti agora co podcast a curto e medio prazo? Quero dicir, por unha parte, o podcast ten garantida esa continuidade e por outra parte, si dis ti, bueno, pois teño en mente facer isto ou este tipo de cousas. Sí, o podcast, eu creo que eu vou ter bastante máis tempo. Que pasa? Que sí que é verdad que me vou centrar, a curto e a medio prazo, voume centrar en crear máis contido para redes sociais polo tema que falábamos antes do algoritmo. Mm, Pero sí que é certo que, o podcast para min é unha base moi importante porque me permite falar con xente moi top. Pero claro, claro, os vídeos é o meu entonces o meu obxectivo a largo prazo é que teño desde o principio, chegar a canta máis xente posible, porque eu quero que canta máis xente posible sepa a nosa historia mellor, porque, escoitar aquí e escoitar alá é importantísimo. claro, Espallar o co efectivamente. o coñecemento é importantísimo. Despois a medio prazo ou, bueno, ou a largo prazo, o que sea, a min tamén me gusta facer cousas fora do podcast, ou que sexa divulgar, por aí, facendo charlas ou o que sea, tamén é unha das cousas que eu, pretendo facer. O sea que, xa che digo, divulgar, que é o que máis me gusta ahora mismo, fago o que me gusta, eu sei que non o fago por, vamos decirlo así, entre aspas, postureo, faríao, houber a recompensa ou non, e sempre e cando teña tempo, que iso tamén é importante, que de momento teño Claro. tempo. Mira, eu encántame o que fago, e mira, estar en parte, falando agora contigo aquí, nunha das canles que inspirou o que hoxe en día, fixen, pois mira, eu creo que non hai mellor cousa que iso. E tamén un pouco, pois para a xente que nos está a escoitar, que teña interese pola historia de Galicia, que libros lle recomendarías ti que penses que son interesantes para iniciarse e ademais cales son os teus libros de referencia en canto á historia? Para iniciarse eu sempre recomendo, pois, o libro de Historia de Galicia de Anselmo López Carreira ou o libro de Historia de Galicia de Ramón Villares, que hai perspectivas diferentes aí, porque os dous, fan as cousas diferente. Em, Despois, tamén o libro de Martín, Fernández Calo, que fala de, o poder, e as estruturas sociais na Galicia, que fala do reino suevo, fala moitísimo
desa construcción tanto, é dicir, do poder tardo-romano, a construcción suevo, bueno, é dicir, finais do Imperio Romano, Reino Suevo e despois do Reino Suevo a chegada dos musulmáns a Galicia. Ese período é moi importante tamén. Despois, mira, se queren saber de reis e raíñas de Galicia, o Sermos ten un libro que é iso, non sei como se chama, tú sabes, Reis e raíñas de Sí, Galicia, ou algo así. Sí, Reis, Raíñas e Galiza, eu teño unha conversa tamén subida en YouTube con eles, que é Pois eses. Reis e Raíñas e Galiza, 1000 anos e seu, un reino. Un reino similar do reino de Seu, sí. Sí, sí, Efectivamente, a min ese tamén me gustou un montón. sí, Despois, así de temáticas, claro, xerais para eu creo que é o mellor, para ir sí, conocendo da pregunta da historia de Galicia, o mellor sempre é cousas xerais. O despois, se queren conocer pois o tema de historia do idioma de Galicia e represión e tal, eu creo que o de Carlos Callón é básico tamén. efectivamente. Despois, de temas máis concretos, aí, claro, xa me terías que preguntar algún tema en concreto, pero eu así a nivel xeral, de idade Xeral, moderna, sí, así de idade moderna, pois con que lean algo así de Ofelia Rei Castelao, que é moi boa tamén, pois eu creo que xa van bastante servidos, e despois, unha vez que empezas co máis xeral, xa podes ir ao concreto, pero se non tes nin idea e claro, tal, eu creo que eses son os mellores. claro, Identidade tamén, identidade, non sei, de Ramón Villares, é un libro que é de identidade, que fala de construcións todas da identidade do celtismo, da Revolución de 1846, bueno, do Martires de Carral, fala tamén de Pardo de Cel, de Pardo, fóiseme, o Nobre, Pardo de Cela. Pardo de Cela, sí, Sí, vale, sí. que Sí, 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 sí. e aí tal. É dicir, gústame, a min eses temas gústame bastante, libros así que reflexionen sobre temas históricos que construen identidade. Logo hai tamén hai a xente se quere xa iniciar temas moi concretos o libro de Anselmo López Carreira, o de O Reino Medieval de Galicia, Sí, que é moi ese é un básico un do reino, básico. se queres saber da Galicia medieval é espectacular, o sea, increíble. Sí, Sí, logo a moi bo, nivel recomendísimo. tamén, a nivel da antropoloxía, de como se vive en Galicia, hai moitísimos, eso, pois, máis recentes de Rafael Quintía, Antonio Rigoxa, hai moito por aí, Se queren saber da vida cotiá tamén, Xavier Castro, de Servir era o pan do demo, o último que sacou sobre comida, é dicir, é un historiador que se dedica á gastronomía. Tamén o sea, gastronomía histórica, por así dicilo. Tamén é moi bo da vida cotiá, é impresionante. Impresionante. aí queda tamén a xente, din por aí Lixón A ver, Tolosana, a ver agora. non sei que tal agora. Parece que ben, se che vai ben, non? Sí, agora parece que sí. Sí. Tamén, para entrar xa nas últimas dúas preguntas, quería preguntarse un pouco que che aportou a ti este podcast en canto, por exemplo, a exposición, non? Xa sexa de, falábamos antes un pouco de comentarios, pero tamén recoñecementos, premios, a nivel de aprendizaxe a nivel persoal. O que eu che dicía, eu ao principio era que nunca, cando estaba na carreira e tal, nunca me imaginei que iba a falar con persoas tan relevantes da nosa cultura. Falei con persoas increíblemente importantes e con autoritas nos seus temas impresionante. Entonces iso aportoume un montón, falar con esa xente. Eu dicía a Carlos Callón outro día, cando gravábamos o programa, dixenlle: "No fondo é un pouco egoísta o que vou dicir, pero eu os podcast fagos por min tamén, porque aprendo tanto e tanto, tanto de Claro, vós, vou eu logrando tantas perspectivas das cousas, vou logrando que é imposible que isto todo non me aporte. E incluso che digo máis, onde máis aprendín historia de Galicia, verdadeiramente, foi facendo isto, sin duda, o podcast. Foi cando máis aprendín, foi cando máis lin en profundidade, máis dediquei a ler artigos, teses de doutoramento incluso, que me tuven que ler algunha, foi cando máis me especialicei, por así dicilo, e aínda o que me queda, porque eu aínda a día de hoxe eu non sei casi nada. Sigo, continuo, e iso o que máis me aporta o podcast, o que máis me aporta é manter viva as ganas de aprender historia de Galicia continuamente, porque unha vez moitas da xente que estudia historia e despois pois consigue traballo de outra cousa, que eu tamén teño traballo de outra cousa, pero eu teño esa fortuna de que como teño o podcast, pois, vou sempre eu refrescando as cousas que estudiei e á vez mellorándoas. Entonces, eso por un lado. Despois o que falabas ti de premios e demais, sí, tamén a nivel de no seu momento,
que ganei que dei os premios da Diputación de Pontevedra, estes da Xuventude, presenteino por Sí. presentar, a verdad, non me esperaba, e quedei terceiro. Pois tamén foi un motivo de alegría. E despois tamén, o que che dicía, no, de algunha recompensa de estar en X sitios, Na Radio ir dar Galega estiveras, non? exactamente, estuve no verán, durante un meseciño aí con Clara Rial, facendo uns pequenos programas todos os martes, creo que eran. Experiencias que te vas levando, é apasionante todo, sabes, cando fas así cousas fora do podcast é bastante. Mm. Despois estuve en Santiago tamén dando unha charla, unha charla barra debate, bueno, vas por aí aparecendo tamén na prensa de vez en cando, non moito, pero tampouco Mm. máis ca outros tamén, que eu sempre o penso, non aparecer na prensa non significa que estés facendo as cousas ben, porque moitos aparecen Xa, porque xa. son amigos de ou Sí, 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 eh, sí, sí. Sí, porque eu creo que vos podía desaparecer máis, por sí. exemplo, Nós non era unha forma aparecemos de moito. exactamente. Entonces, hai proxectos que son moi bons, pero por X pensamientos non se aparece. Mm. Bueno, pois aí queda a cousa. Eu intento, xa che digo, disfrutar de todo o que fago e cando non se de Claro. máis, non se de máis, pero esperemos que non sea aínda o momento. E xa che digo, disfrutar da historia, de divulgar a historia de Galicia, dos comentarios que van chegando da xente, de todo o que poida divulgar e me deo tempo noutras plataformas, na radio ou donde sea, ou nas cousas que veñan, ou nalgún artículo ou cousas que eu poida escribir no futuro, que sea sempre orientado a divulgar a nosa historia. E Espero ademais non sei se che que pasa a ti non sei contento e aportar a nivel personal un 10. pois mira, perfecto. Non sei se me escoitas, que se che cortou aí un pouquiño. A ver, Sí, que se lle se sí, non? escóitate, pero volveme ir mal outra vez. Non sei, o que Sí, che iba a entón preguntar, non sei cortei a se che canto. pasa. Vale, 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 vale. Non sei se che pasa un pouco como a min tamén de dicir despois este tempo divulgando todo o tema da historia, que diste, joa, gracias a isto, canto aprendín e que diferencia respecto a hai 2, 3, 4 anos, non? Por exemplo. Sí. Sí, sí. O Eu sea, xa che o que digo, che aporta o podcast ou todo isto, non? sí, sí, sí. O que me aporta o podcast a nivel de coñecemento de historia, de xentes, todo, é moi importante para min, claro, claro. Iso sin duda. Forma parte xa, por así dicirlo, da miña personalidade, prácticamente. E por último xa, que eu quería preguntarche, eso, para a xente que nos está a escoitar, que consello lle darías a unha persoa pois que quere comezar a gravar un podcast en galego, tanto a nivel de, bueno, temática, técnica, tema montaxe, eso, pois, tema de recortar audio, bueno, todo iso, todo ese tema técnico e de temática, eso que consello E lle darías? eu creo que aí, podemos facelo entre os 2 porque, eu creo que os 2 máis ou menos sabemos, o que falábamos ao principio. Ao fora do técnico, non desistir. Vas facer as cousas mal ao principio, non che vai quedar todo Sí, perfecto e sobre todo se eres amateur como somos nós, como éramos nós ao principio claro, e tal. É dicir, tes que continuar. Tú o que non podes, facer é deixar de facer X cousa porque non, é que, o sonido non é de todo o mellor posible e a imaxe tampouco, non, é que eu teño que gastarme 500 € nunha cámara e facer un estudio e tal e cual, non. Non, porque entonces non empezamos nunca, non empezas nunca. claro. E a partir de aí, a nivel técnico, eu non son o mellor para dar consellos técnicos, pero sí a invertir nalgún tipo de micro co que te sintas cómodo, obviamente, iso é básico. Eu o que sí que mellorei, foi, eu teño uns cascos agora que me escuito a min mismo cando falo. Eu creo que iso é un bo consello, porque sempre modulas Mm, millor, é unha cousa que ao principio non facía, e unha vez que os teño, sí que me den cuenta na diferencia a hora de falar, e da entonación e de todo, porque me escoito a mí mismo, entonces sei cando mellor teño que facer as pausas e demais. Despois de edición, eu edito con Audacity, tampouco me podo permitir moito máis. Em,
E despois, se quere facer vídeos, claro, eu edito con CapCut, eu non sei ti, e vaime Sí, bastante ben. eu tamén. Agora hai Vai que pagar. Sí, agora hai que pagar por moitas cousas, pero eh, pero sí, eu edito con CapCut e vaime bastante ben, é bastante dinámico, axúdame a construir así e tal. E despois comprei uns micros para o móvil, para facer vídeos para facer os vídeos e tal, que tamén me van bastante ben, non son os máis caros, creo que me valeron 30 €, non non recordo ben. O sea E que sí. moitos E máis tamén consellos non. eu tamén quero recomendar a xente que si busca en Google pon Asociación Cultural Obradoiro Digital Galego, aí Sí, aparte de crear atopar moita persoa que crea contido en galego, sí, podcast, somos etcétera. socios. Efectivamente, aí tamén teñen varios vídeos, varios tutoriais do que che ensinan a Sí. traballar todo iso, que eu teño independente por ver algún para mellorar cousas, pero é un bo inicio tamén pois verse eses vídeos que che van a ensinar a túa canle de YouTube, o teu podcast, etcétera. Sí, sí, sí. O sea, moi boa recomendación, totalmente. Hai varios vídeos que che ensinan a editar, crear e demais. O sea, que ben. E xa para rematar, non sei se eso, nos podes dicir aquí eso, que si tes previsto ahora próximamente sacar unha conversa con quen, etcétera, un pouco, ou algún vídeo que vayas publicar en redes sociais, por bueno, que sirva tamén de gancho pois para que a xente vaya ás túas canles. Vale, vou publicar en breve, pa semana ou así, isto podo, non hai problema. Vou publicar un vídeo que vou falar sobre a vida comunitaria e a axuda mutua da vida campesiña en Galicia no pasado, cos seus conflitos e cas súas cousas boas e as súas cousas malas. A verdade é que é bastante, eu creo que vai ser bastante bonito, creo que a xente vai gustar. E despois espero que este ano pois haxa así unha sorpresa máis grande, pero xa co paso dos meses. Co paso dos meses. Si, a ver se hai unha sorpresa máis grande e podemos comunicala. Pois dito queda, animar a xente que nos está a ver ou a escoitar, que siga a túa canle de iVoox, de Cifrando Historia, de Spotify, tamén o Instagram, o TikTok, etcétera. E nada máis, pola miña parte, bueno, darche as grazas pois, por poder vir hoxe aquí a esta canle de Orgullo Galego. Eu xa, como digo, tiña en mente facer xa esta conversa hai tempo, pero bueno, ao final por unha cousa ou por outra non o faz cando un quere, pero a verdade que tiña moitas ganas de poder xa facela. Aparte, eu lembrome de ver unha túa, creo que foi con Fran da Lobeira, xa hai 2, 3 anos, creo. Sí, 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 2, 3 sí. anos, e aí foi cando dixen, bueno, teño que traer este rapaz, ao final, bueno, tardei 3 anos, pero Bueno, mellor que un sempre. pero nada, pero eso, como digo, parabenizarte polo traballo, porque é tremendo, e ademais é un traballo único, no, supoño que por desgraza, porque é a única persoa que está divulgando, aparte dun xeito impresionante sobre a historia de Galicia, con un éxito evidente, e como digo, eso, pois darche as grazas por vir hoxe aquí. Eu darche as gracias a ti por terceira ou cuarta vez tamén, Borxa. Gracias por decir, bueno, gracias por invitarme, gracias por decirme co contido que fago é bo, e iso pode ser mellor, iso anima. Eu desde aquí dicirche e repetirche tamén que de verdad fostes desde o Orgullo Galego moi importantes para crear esta conta, isto de verdade que o podedes dicir e podedes vos sentir orgullosos porque é así, é como a miña conta seguro que hai máis xente que decidiu crear por vós, siga así divulgando e defendendo a nosa lingua e a nosa cultura polos institutos, por onde faga falta, redes sociais e os demais. Obviamente aos tontos non se lles contesta, pero a xente que é ben respetuosa, Efectivamente. sí. E, xa te digo, fas unha labor moi boa e non é porque eu agora este aquí, isto xa o penso desde fai anos, xa o pensaba antes de crear nada e sigo pensando, estás indo polo bo camiño desde o meu punto de vista, fas un contido que eu consumo, que moita xente consume, tes moitos seguidores, non sei que máis dicirche que, vamos, o sea, Nada, non é solamente pola túa parte, senón que é unha cousa que vamos, Orgullo Galego, por así dicilo, por así eu creo que nuns anos, eh,
é un símbolo, é un símbolo das redes en galego. Eu que diría que sí, eu creo que é unha das plataformas con máis simbolismo dos últimos anos e desde a era de internet, porque un proxecto que dure tanto tempo así é complicado. É complicado, pero bueno, darche as grazas porque, como digo, tamén anima moito pois recibir ese tipo de comentarios e tamén iba a decir antes que marches, aínda que a xente xa está marchando, por ainda queda, que agora mesmo David na súa conta de Cifrando Historia de Instagram ten 7.138 seguidores, entón a ver se lle damos aí un impulso e tamén vai medrando, que eu sempre digo, se medra a túa conta, medra o coñecemento de historia de Galicia, así que nada, animarvos a seguir as súas redes e pola miña parte, como digo, darche as grazas e seguimos en contacto Vale, para novos temas. perfecto. E nada, darlles gracias á xente que pasou por aquí, por lo menos para escutarnos, ya que vai a pasar nun futuro por YouTube. Graciñas a ti. Chao. Chao, chao. Chao, gracias, boa noite. Bueno, agardo que vos gustase a conversa e a verdade é que tocamos temas moi interesantes, moi diversos. Eu tiña pensado esta conversa de verdade para 50 minutos, máis ou menos. Ao final levamos, bueno, aí marca 1 hora e 40, pero levamos a conversa un pouco menos, 1 hora 32, 33. Pero bueno, agardo que vos gustase e, como sempre digo, mañá quedará subida en formato podcast en iVoox, Spotify, quedará subido no YouTube. Estade atentos porque esta fin de semana anunciamos as cuartas xornadas online sobre Entroidos e Galiza, comezará a vindeira semana e estade atentos porque vamos tocar temas moi interesantes. Deixámolo aquí, que xa son horas, non? E xa supoño que algunha xente terá que cear ou xa ceou, e darvos as grazas novamente polo vos apoio. Como digo, tamén pois pedirvos que nos sigades no iVoox, no Spotify, no YouTube, etc. E seguimos coas conversas. Boa noite, graciñas, chao.